Continúan as mobilizacións dos traballadores de política social. O persoal das residencias volven saír á rúa para exixir mellores condicións laborais. Tanto o Sindicato de Comisións Obreiras como o de UGT aseguraron que a porcentaxe de interinidades nestes centros supera o 50%, o que provoca que moitas veces se traballe con efectivos mínimos. Nos estamos atopando que agora que xa, digamos, empeza a solventarse o tema da pandemia, a prueba están os datos aí de vacunación e todos nos residentes e de casos que hai, pois se lle están denegando permisos que agora sí terían dereito como calquer traballador. Non lle están compensando nin os sábados nin os domingos, non lle dan en determinados departamentos, non lle dan nin os asuntos propios para poder descansar un pouco. Os sindicatos denuncian tamén a falta de vacinación anti-Covid nalgúns postos de traballo. De feito, nesta residencia de Campolongo aseguran que hai traballadores que aínda non recibiron as 2 doses. A pesar do que se está dicindo, existen centros, residencias públicas, xa non falamos das privadas, que tamén, pero aquí estamos cas públicas, que hai traballadores que están sin vacunar aínda mismo. É dicir, por exemplo, en Redondela, o 25% da plantilla está sin vacunar. Aquí, concretamente, hai traballadores sin vacunar. En Marín hai traballadores sin vacunar. Na Estrada hai traballadores sin vacunar. É dicir, falamos da provincia de Pontevedra e creo que é fundamental que se vacunen canto antes. Os traballadores das residencias continuarán manifestándose cada xoves ata conseguir o seu obxectivo, que os conselleiros de Política Social e de Facenda atendan as súas demandas.